Son Moncha, tua muller. Non pode ser. Todo o mundo sabe que quedou trastocado despois do golpe. Trastocado. O que quedou é gaga. Don Crisanto máis eu aproveitamos para facerlle creer que era católico. Podería vostede confirmarme? Pero non está confirmado xa. Pois non. Desde o porco que mandou Santo Antonio das alturas non se viu un milagre como este. Delmiro non fai uso do matrimonio. Para, Monchiña, para. Non me toca desde que tivo o accidente. Iso é moito cambio de noso señor, eh? Aquí está pasando algo raro. Eu empezo a pensar que é un milagre. Seguro que o de arriba tivo algo que ver. Pois iso, a man de Deus. Man de Deus non, a man de Don Crisanto. Pero se non se lembra que é ateu, que culpa lle teño eu? Que soñaches algunha vez con asistir á confirmación de Delmiro. É un momento histórico. Padre, pídolle que me dea a súa bendición. Póñase en pé agora mesmo. Pero falteille en algo, ilustrísima. Parecelle pouco a fuerza que está representando. Miña vocación é verdadeira. Estáste deixando levar pola ira. Antes deixouse levar ela pola soberbia. Mira ti, deixoute por un home. Tanto que riches do meu Rodolfo e agora que... É soberbiosa. Xa están devolvendo a Delmiro o seu estado natural. O de Anticristo. Os cartos. Deillelos aos meus irmáns, os monxes cartuxos. Os cartos da casa. E os que envían no banco tamén. Don Crisanto, pare que se nos poñemos a repartir perfecto non é o único que as merece. ¡Ah! Podesme dar traballo. Cobrando. Claro, muller, cobrando. Ai, non, entón non. Estáste condenando, digo cho, eh? Igual vou de cabeza ao inferno, pero sabes que che digo? Arrañala por aí adiante. Dame forzas para que o golpe sexa terrorífico. Don Crisanto, que fai? Pero que así o pode matar? Se hai que matalo, xa mato eu. Eu xo intentei, pero este non me deixou. Porque ese non é o camiño. Ou é que vostedes solucionan todo a golpes? Eu vou seguir poñendo a outra meixela, non sei a que ven esta obsesión por cuspirme na cara o meu pasado pecamento. Por que un pasado bacanudo, mona? Tede cuidado co inferno. Illas de volver, unha a unha, desviado, travesti, corvo negro! Todo o mundo sabe que Lidia é unha agarrada. Vendería a súa propia nai se lle desen 4 pesetas por ela. A súa nai morreu hai anos. Por lo natural... Puri. Que? Levo razón ou non? A ver, que che fixo Lidia desta vez? A min nada. Desde cando me ten que facer algo esa lurpia para que eu a poña para pedir? Puri, quítame o tinte que me proe a cabeza. A ver... Que? Non tes auga? Non. Terás algún cano roto? Polo carallo arriba. Aquí non hai nada roto. A saber os experimentos que andan facendo reventar navizas eses do concello. Sí, muller, sí. Ti bota a culpa, meu home. Penso botarlle algo máis que a culpa. Ti non vas a ningures, eh? Non me podes deixar así. A primeira dama de Lourado non pode ir pola rúa con esta facha. Pois, Monchiña, se non teño auga, ti dirás. Pois algún líquido terás por aí. Ah, pois sí, algo sí. Unha, dúas, tres... Ti que carallo andas argallando? Por se o chocolate e os churros non che deron unha pista, estou a piques de tomar un chocolate con churros. Moi simpático. Falo da auga. Ah, mira, o chocolate e a auga son como a igrexa e máis eu, incompatibles. Delmiro, falo da ausencia da auga. Monchiña, que carallo levas aí, un turbante? Non me provoques, Delmiriño, eh? Bastante vergonza pasei con estas pintas pola praza. Pasarías pola praza, pero tamén pasaches pola de Lidia, porque botas un tufo a licor café que mete medo. Foi para quitar o tinte. O qué? Non poñas esa cara, alcalde do Grelo. A culpa é túa. Andas facendo a mona e quedeis en auga corrente. Mira, perruqueira da Naviza, se non tes auga será porque non pagas as facturas. Pero ti como te atreves? Porque é obvio, non pagas, non hai auga, punto. Sí o sí, agora vai ser culpa miña. Xa me estás devolvendo a auga, porque senón... Iso que, para compensarme? Non, isto é para que aquí Jomeini vai á perruquería de Buña a amañar o desastre que lle fixeches. A ti douche un consello de balde, purificación. Pasa pola de Lidia, compra auga, vaiche facer falta. Tes papel de regaliño? Hola, Lidia, ponme todas as botellas de auga que teñas. É rapidiño, que levo apuro. Ai, Xesús, e para que queres tanta auga, Puri?
Para que a vou querer? Pois o médico díxome que tiña que beber moita auga. É por culpa da vesícula. Claro, a vesícula, ten que ser diso, sí. Ai, pois eu non sabía que estabas mal da vesícula. Nin ela tampouco. Pois agora xa o sabedes. Mira, o que tens que facer é beber moito zume de limón, que é moi bo para a vesícula e tamén para os riles. Zume de limón. Moi ben, grazas, Amelia. E mirarás a ver se tamén lle podes lavar a cabeza ás clientas con zume de limón. Como non tes auga. Sabedelo por Moncha, non? Non. Polo carteiro. Recoñece unha reclamación só con miralo a trasluz. El contoullo a súa cuñada, que casualmente é a mellor amiga da miña prima Purita do Outeiro. A nai de Rita. A mesma. Esta soltou-no en soños. Ou polo menos eso dixo o home que acaba de estar aquí tomando un café e un anaco. Es mala cara, Puri. Será da vesícula ou é a cara dos que non teñen cartos para pagar o que beben? Tranquila, muller, tranquila. Que non tes nada de que avergonzarte. Mira, se necesitas unha ducha ou calquera outra cousa, podes usar o baño da reitoral. Nah, descoida. Esta e Elsa non son moito de pasar pola ducha. Mira, bonita, sabes que che digo? Que podes meter as botellas polo cu e empurrar ben forte. A ver se che rebenta a alma. Puri, pódese facer o caldo con leite? Non, imposible. Pois a ver como fago, porque non hai pinga de auga. E o licor café foi todo na cabeza de Moncha. Se pago mañá o recibo. Un día máis pros trámites e un terceiro ata que me devolvan a auga. Non podo ter a perruquería pechada tanto tempo. Entón o caldo? A ver, 10 garrafas por 0,60 o litro. Por 3 xornadas. Ai, si, era che boa. Se compro auga embotellada non gaño un peso. É porque vas ter que mercar auga. Ai, non sei, Elsiña, porque non hai. Pero a auga da fonte é de balde. E hai unha con moita zona onde a granxa de coellos dos pitufiños. Tes razón. En que se pode facer o caldo con leite. Auga da fonte. Auga limpa e pura. É gratis. O malo é que a fonte queda no quinto, carallo. Ai, eso sí, a ver quen é a pobre que vai vir desde ali carexando caldeiros. Témolo que botar a sortes, Elsa. Entre ti e máis eu. Pois claro. Veña, escolle un número. Ai, non. Non, que eu sempre perdo nesas cousas. Perdes porque escolles de segunda. Pero para que vexas que che quero ben, deixo-che escoller de primeira. Sendo así... Veña, di un número. O 2. Non, espera. Espera, porque sempre digo 2 e... Desta vez vou dicilo 1. Sí, 1. Elsa, xa é mala sorte. Era o 2. Non che digo. Pero mira, desta vez case gañas, faltouche un pouquichiño así. Ara, veña, vai traendo un par de caldeiros, sí? A cobiza é como a unha desas ronchas que sai ás veces na pel. Canto máis arrascas, máis pica. E canto máis pica, máis ganas tes de rascarte. E o peor del todo é que os médicos non saben de ningunha pomada para curala.
Vaya, que elegancia. E agora xa non cheira a licor café. Nin a cotra, que era o habitual. No mundo da estética hai que estar sempre a última. Así que desde hoxe mesmo isto xa non é máis unha perruquería. É un salón de beleza. Co seu novo ambiente e os seus novos servizos. E novos prezos. Muller, a calidade hai que pagala. E a auga tamén. Iso xa forma parte do pasado. O que ti queiras, Puri. Pero a min aínda me debes un peiteado pola desfeita de onte. Por suposto, muller. Teñoche preparado un tratamento especial que te vai deixar coa boca dunha cuarta. Senta e reláxate. A ver. Que tal a auga? Puri, está un pouco fría, Claro, muller, claro. A auga ten que estar algo fría para reactivar a circulación. Mira, é que noto un formigo raro na cabeza. Precisamente, muller. Iso é porque empeza a facer efecto. Para este tratamento especial, tráenme a auga directamente desde o Mar Morto. Caramba, auga de importación. E non vexas como che deixa o pelo, brillante e sedoso. Unha cousa nunca vista, faime caso. En cambio, así un toque especial. A ver, silencio, por favor. E pareces máis noviña, Moncha. Ese peiteado quítache polo menos 5 anos de arriba. A ver se empezamos a clase dunha vez, O primeiro que imos facer son uns estiramentos que hai que tonificar os músculos, sí? A ver, se queredes lucir como a ela, xa sabedes onde está o Salón de Beleza Puris. Un ambiente selecto e un tratamento especial cunha auga que me traen directamente do Mar Caspio. Non dixetes do Mar Negro. Dixo do Mar Morto. Tanto ten. O caso é que a auga vende moi lonxe. E co pouco que subín os prezos, saio perdendo, non vos digo máis. Silencio! Con este rebumbio que non hai quen traballe. Moncha! Grazas, Demiro. Se non fora por ti... Ti tamén, Maite, ningunha palabra máis. Moncha! Que? Sube ao meu despacho, teño que falar contigo. E logo que foi? É urxente. Vai. Isto cheira a crise matrimonial. Ti crees? Fan unha parella tan bonita. Por favor. A ver se podemos empezar a clase, sí. Pois veña, colocadevos. Que pasa, Delmiro? Por que me miras así? A ver, fala dunha vez. Que está pasando? Moncha, estás máis guapa que nunca. Que? Pois iso. Que te la cintura como a dunha rapaciña. E un brillo na mirada que me fai perder os sentidos. E uns beizos que están dicindo cómeme. Ti crees? Pois non fixe nada especial. Pero eu sí que che vou facer algo especial, Moncha. Delmiro, pero que faz? Ti estás tolo. Pois sí que estou tolo. Toleo por ti. E non me podo resistir. Delmiro, aquí non. Como que non aquí? E agora? Pero non, Delmiro, mira, están todos abaixo. Quieto. Non, Moncha, Monchiña, por favor. Monchi. ¿Por dónde íbamos? Dereita, esquerda. 1, 2. Moi ben, 1, 2. Ese ritmo. 1, 2. Ese ruido que foi? Deben de estar movendo os móviles. Os móviles non, Elsiña. Mais ben as cadeiras. Puri! Hai que estar o que temos que estar. Veña, e agora coas cadeiras. Diante, detrás. Diante, atrás. Moi ben, ese ritmo, ese movimento, así. Que ímpeto.
Que bárbaro! Aí te de la proba, amigas. O novo tratamento non só revitaliza o pelo, tamén os matrimonios. Xa está ben. Verse poñendo un pouquiño de música. Perdón. Mancha, Que? que che quería o teu home, muller? Oh, nada. Non vos preocupedes, é unha pequena discusión sen importancia. Como que sen importancia? Isto non vai quedar así, Moncha, de ninguna maneira. En canto chegues a casa vou che cantar as 40. Ben, pois eu tamén teño un par de cousas importantes que dicirche. Bárbaro. Fenómeno. Tranquilo, Superman, non poña capa que non fai falta. Non hai ninguén na misa. Ninguén? Nin as beatas. Non se fía de min? Non. Claro que me fío de ti, miñato, claro que sí. Pero se cadra sufriches unha ilusión óptica realmente veu todo o mundo a misa. Unha ilusión óptica de carallo, Ou sei fútbol, non? Sí, o xe hai. Hai fútbol, sí. Cando non hai? Xoga o Baio. Pois tamén é mala sorte. A ver, don Perfecto. Onde estamos? Estamos en Baio ou estamos en Louredo? En Louredo. Santo Antonio de... Iso quedoume claro desde o primeiro día. Que non ten que ver co fútbol. É vostede un xenio, don Perfecto? Sí, pero o que fixen agora? Que estame facendo boicota outra vez? Esa era a causa de don Crisanto. É cousa da perruquería. Media vila está facendo cola diante da depuria, outra media está chamando para pedir a vez. Pois sí que ten éxito. Imos ter que facer a misa fora do horario comercial, porque unha perruquería é moita competencia de Cristo. Moita competencia de Cristo. Entón que suspendemos? Iso vostede verá, vou cobrar igual, porque unha vez que os xogadores estamos no campo, o partido cobra o mesmo. Dalle co fútbol. Corte peiteado. Daquela o de sempre. Pois agarda un momentiño que vou pola xenda. Xa estou. Mañá. Pero ti estás de broma, Bituca. Mira, teño unha lista de espera que nin a dos Sergas. Como moito... Podo che facer un oco para a semana que ven. De acordo. Pois daquela quedamos así. Veña. Ata logo. Xesús, Elsa. Que tes aí? Non sei, pero pica moitísimo. Eu non me quero meter, pero a min que che botaron un mal de ollo. Ai, Nosa Señora dos Remedios, pero quen me ia botar mal de ollo se eu non lle fixen mal a ninguén? Tranquila, seguro que é lepra. Lepra? Non, tampouco, que digo. Lepra. Non, mentres non che caia o corpo, anaquiños. Ai, Virxe Santísima, agora ainda parece que pica máis. Uri, ti cando vas pagar o recibo da auga? Pagar? Mira, Elsiña, entre o que aforro e os novos tratamentos, estoume facendo douro. Claro, é como son eu a que carrexa auga. Pois por iso mesmo. Mira, por eu xa non podo máis, dói-me o corpo todo. É moi incómodo lavarse con caldeiros de auga. Va. Ti non és tan católica. Pois daquela, ben podes lavarte por parroquias. A ver... Como estás traballando tanto, sei o duro que é, vou te invitar a unha papatoria. Que che parece? Cea para dúas. Cea? Quen dixo cea?
Papatoria. Queremos churrasco a fartar, criollos para parar un tren e un monte de patacas asadas. A min asadas? Pois daquela fritidas. E viño do bo, non dese cativeiro que llevos a todo o mundo. Oi, perdoe, señora marquesa, non sabía eu que tivera un padal tan exquisito. Pois agora xa o sabes. O que quero saber é quen vai pagar todo isto. Pois tes razón. Non sei se me vai chegar. Espera que miro. Virxe Santísima. Puri, estás montada no dólar. Xa, non me vai mal de todo. Marchando, papatoria. Sindo, vai expoñendo viño. Veña, bule, home. A min ponme 2 dediños. Só vou mollar os beitos para acompañar a Puri. Hasta allá va Carolina, el lagarto pintado. Cuando Carolina baila, oh, lagarto daño bravo. Bailate, Carolina, Bailei, sí señor. dime con qué bailate. Baile con meu amor. Baila con meu amor. Baile con meu amor. Bailate, Carolina. Bailei, sí señor. Ai, Puri, aí, o teu si que é ritmo. A Carolina na tola. Que? E que se me chegan a dicir que lle facer palmas a Puri. A min con tal de que me paguen, fagolle palmas ata que caian redondas. E ti, dallo chascarachas, veña. Bailate, Carolina. Bailei, sí señor. Dime con qué bailate. Bailei con meu amor. Baila con meu amor. Baila con meu amor. Bailate, Carolina, bailei, sí señor. Puri, poñeremos algo máis de viño. Claro, iso non se pregunta. Viño para todos. Pero que digo é, mira, teño aí a enfriar un champán francés que é algo máis caro, pero tamén é mellor, Pois veña, francés para todo o mundo. Eiches, e non quereras estafarme co rollo do francés, non? Todos xuntos, o señor curado baila, porque tengo unha coroa. Sindo, francés para todos. Moi ben, así me gusta. Que non perda o apetito. Queres algo máis? Un café? Non, grazas. E non terás nada que me dicir. É que o café igual me quita o sono. O café, claro. Porque ningunha outra cousa che quita o sono. Nin os problemas da parroquia. Vale, vostede refires... Xa empezamos a entendernos. A que a xente non veña á misa. Pois esta vez a culpa non é miña. Pregúntalle a miñato se quere. A culpa é da perruquería. Así que as túas misas teñen menos tirón que unhas mechas de papel de aluminio. Non. O que eu quero... Que quere que faga eu, don Crisanto? Que quere que faga eu? Que quere que faga eu? O que quero é que deixes de choromicar e faga o teu traballo. Que neste caso ven sendo... Que a xente volva á misa. Claro. Como sexa. Don Crisanto, cando vostede di como sexa, está pensando en algunha solución concreta ou... Como sexa. Entendido. Confíe en min, don Crisanto. Bailate, Carolina. Bailei, sí, señor. Dime con quen bailache. Bailei o meu amor. Bailei con meu amor. Bailei con meu amor. Por axúdame a rascarme. Que? Non aturo máis, estou co pechón, Puri. Rasca de medo. Quita, que noxo. Ao final ainda vai ser certo que teño lepra. Vai-me caer o corpo a naquillos, pobre de mí. Que non, muller, que non é lepra. Esa roncha saíuche por algo que comiches na de Lidia, seguro. Pero eu a roncha xa a tiña antes de a cea. Xa, pero non compares, Elsa. Agora parece un corno de rinoceronte. Vai ti saber que clase de veneno botou no churrasco a mala pécora esa. Pero isto vou unha mañana eu.
Bailei, sí, señor. Dime con quen bailaches. Bailei con meu amor. Bailei con meu amor. Bailei con meu amor. Bailaches, Carolina. Unha, dúas, tres e... Delmiro, tes que facer algo. Algo como que, Puri? Pechar a porta con chave ou poñer un cartel que diga prohibido entrar lerchas mentres almorzo? Algo como pecharlle o bar a Lidia por intoxicación alimentaria. Onta noite a Rinchamoas esa serviunos un churrasco podre. Churrasco podre, Lidia. Mira, calquera día mata alguén. Pois mira, purificación. Para estar intoxicada, véxote forte como un buxo. É que non fun eu a que enfermou. Ah, non, claro, que parvadas digo. Ti non enfermarías nin comendo un porco criado en Fukushima. Iso é malo ou é bo? Puri, sen probas eu non podo pechar local ningún, así que, por favor, se me deixas... Non tan rápido, alcalde. Ai... Aquí te la proba que precisas. Moi ben. Que a todas as beatas da vila lles dé agora pola moda hindú non proba nada. Tan mal está. Non, Elsiña, tranquila. Has de poñer ben asiña. Esta piques de reventar. Ai, eu xa sabía, pobre de mí. Que? Que dis agora, alcalde? Non, Delmiro, non chámalo médico, que vai ser das miñas ovelliñas se me encerran no hospital. Que é, Pater? Que fai? Rezando para que a xente volva a misa. E pensa que así vai conseguir que... Hostia. A que santo lle está rezando? Por que o preguntas? Porque si o santo é o santo milagreiro. Mire. Perdón, miñato, teño un traballo para ti. Remunerado? Iso xa o discutiremos polo camiño, arreando. No, Delmiro, sinto moito, pero non. Estamos en hora de misa. Eu non podo prescindir do meu sacristán. Claro, vostede non dá feito con tanta xente, non? Estamos en crise de asistencia, sí. Pero xa lle estou poñendo remedio. En calquer momento van volver todos á misa. Pois cando chegue ese momento, avíseme e devolvo yo o sacristán. Miñato! Volve aquí que son eu o que che paga. Ai, leva razón. Pero non se preocupe, don Perfecto. Nesta misa fagolle prezo. Necesito a túa axuda. Sí, xa sei que son o pastor destas ovellas descarreiradas, pero que podo facer para que volvan ao rabaño? Se o problema é a competencia da perruquería, igual debería ir contra ela, non? Pero... Como? Eu non lle penso dicir nada. Un cobarde, un mesericas. Son o que te queiras, alcalde. Pero chego a saber que me traes para chaparlle o local a Lidia e quedo na igrexa rezando polo teu pelello. Que forse para tanto? Entón, que esperas? Vos que rexoubades, aí? Verás, Lidia. Que fose para tanto, veña. Chegou ao Concello unha denuncia sobre unha suposta intoxicación alimentaria neste bar. Como que intoxicación? Quen dixo tal? Eu non dixen nada, a mí que me cachen. E cala, chimpafigos. Iso seguro que foi cousa da envexosa de Puri, non si? Iso é de menos. No, a esa vai lle vi la vista de vece. Acouga, Ruriña, que isto ten que ser un malentendido. E ti terás probas para facer unha acusación así. Só unha. Acabáramos. Pero moi impactante. Carallo, que mala pinta ten iso. Pero ese corno seguro que é dun bicho que das ovellas que lle picou ou é que a Elsa se lle está poñendo cara de carneiro. Sí, pode ser, Lidia, pero eu como alcalde de Louredo teño a briga de chegar ata o fondo deste asunto. Vasme pechar. Ti, coa axuda de quen? De Sony Croque? Tamén hai outro xeito de comprobar se ese churrasco era tóxico. E non sería unha enchente en vez dunha intoxicación? Porque manda carallo, para comer todo isto unha...
Aquí non se intoxicou ninguén. Só servimos produto de primeira calidade, non si, Sindo? Que? Non pensas comer nada? É que estou que os dous cando el non, porque ole que alimenta a Lidia. Parabéns, Isto, Sindo, ti estás seguro de que iso foi exactamente o que tomaron Puri e Elsa? Media táboa de embutidos, media de chourizo caseiro e unha de xamón de Lugo. Iso si a nivel entrante. Despois mandáronlle churrasco para 4. Para 4? Para 4. Con 2 de chimichurri e extra de pan. Para mollar. Xa, claro, así rebentaron. Pois ainda lle mandaron ensalada e unha de patacas fritidas, porque a Elsa as asadas non lle chistan. E non quedarían con fame as pobriñas. Non quedoulle sitio para a sobremesa. Mil follas, licor café e anís para Elsa. 2 botellas de viño que lles debe gustar, que non quedou nadiña. E champán francés. Vai a par de limas. Que, empezades ou que? Que vai enfriar todo? Eu imposible. Para que pensas que trouxen a este? E dixemos que comíamos os dous. Un home na miña posición non se pode arriscar a morrer envenenado. Xa os emperadores romanos levaban eunucos para que lles probasen a... Sen faltar, Queres que che ensine o par de eunucos que levo aquí Ai, guardados? iso xa che respondo eu. Senta, Sonny Crockett. E ti tamén, veña, ide dirando que non penso permitir que se perda esta comida. Pois come a ti. Ou tes medo a intoxicarte? Medo ningún. Demóstrao. Sindo, pasa para a mesa. Eu xa almorcei. Pasa para a mesa. Mira que medo teño. Pois ala, eunucos. Empezade. Que carallo? Veña, que non temos todo o día, Meten un pausiño redondiño e regordiño co que bate na muller. E a muller ten unha raxa e xuntos os dous na casa danse gosto canto que ricos a los viste que les... Pois non o fan tan mal. Deberías pensar en contratalos para bodas e banquetes. Ritmo teñen, iso non se lles pode negar. ¡Qué ricos están los bisteces! Fritidos con las balócolas, carajo, como tan trócolas. Espera que voy con tú. Trompa, sí. Intoxicados non, Eu non lle vexo xarabullo por ningún lado, Mira, Lidia, eu nunca desconfiei de ti. Está claro que a higiene deste local Elsa seguro que se intoxicou noutro local. Se non precisas máis nada, besala. Quieto aí, tunante. Quen vai pagar todo isto? Pero, muller, eu non provei bocado. Ti non, pero teu eunuco ben que papou. Aclarao con el. Vai tú, vai ela. Vai tú pra casa de la... Desgraciado anano este. Los viste que les fritidos con las patacadas. Para yo como te atracarás. Espera que voy con tú. Qué ricos a los viste que les... Non, se ao final vou ter que contratalos. Para yo como te atracarás. Espera que voy con tú. Qué ricos a los viste que les fritidos con las patacadas. Para yo como te atracarás. Espera que voy con tú. Qué ricos son los bisteces fritidos con patacolas, carajo, como se atracolas. Moncha, non volvería a coller pulgas o can? Ai, Delmiro, grazas a Deus. Ben, rascama a cabeza, que eu xa quedei sen uñas. Ei, cariño, se se trata dun xogo non o dou pillado, Ai, Delmiño, veña, por favor, que non sabes como pica. Xa, na saúde e na enfermidade, verdade? Ben. Ai. Aquí? Sí. Ai, sí que gusto. Ai. Moncha, se se trata dun xogo non o dou pillado. Ai, pero dalle máis forte, home, que non me vas romper. Non, porque non me deixas. Mira, levo todo o día cun comechón. Moncha, ti non comerías algo na de Lidia? Agora un poquinho máis abaixo, veña. Vale. Que, Moncha, dime. Ai, que non, que só estuve no local social. Vale. Ben, tamén estuve na de Puri.
Que ten un tratamento novo que é unha pasada. Delmiro, que? Non pare, sigue rascando. La de Puri. Me cago en Puri e na cona que a botou. Pero que... Delmiro, veña. Sigue. Onde guardamos o alcohol? Non. Pero, Puri, por favor, sería só por unhas horas. Que non, padre. Puri, para non coincidir cos horas da misa, teño igrexa baleira pola súa culpa. As peatas pasan o día aquí, claro. Mire, padre, nada me gustaría máis que facerlle ese favor. Menos unha cousa. Non facer yo. Non, en serio, non podo pechar o salón de beleza. Desde que empecé co tratamento especial non paro en todo o día. Teño reservadas todas as horas de aquí a que don Horacio sexa papa. Ou papá, ou que tarde máis. Ai, Puri, por favor, Virxe Santísima. A ver, o único que lle podo ofrecer para compensar é o tratamento de Val. Cun 5% de desconto. É unha oferta moi xenerosa, Puri, pero de verdade que é un... Mire que os beneficios van máis al lado estético, eh? Dis que levanta líbido. Non vexe o foguete que lle botou Moncha Delmiro despois de probalo. Seguro que non quere facelo. Ai, Puri, por favor, Virxe Santísima. A ver, prove, veña, sente aí. Sente aí, deixese facer. Ai, Xesús bendito, Virxe Santísima. Só lle queda encomendarse a San Xosé ou a mula. Reláxese, xa verá que ven. Que carallo? Elsa, a escopeta! Como que a escopeta? Non se preocupe, é un trámite que teño que resolver aí fora, pero enseguida volvo con vostedes, sí? Elsa, onde está esa escopeta? ¡Delmiro, para! ¡Purificación! Como era o apelido? Agora vas a andar con formalismos. Purificación, sai coas mans en alto! A ver, Delmiro, que non vimos de tela, eh? Non, vimos pecharlle o negocio por intoxicar a media vila, que para o caso é o mesmo. Ou peor. Ai, non sei por que a miñato sempre lle tocan as paparotadas e os bailes e a min as misións suicidas. Puri! Purificación, sai, cona, sai dunha maldita vez! Moito mellor así, sen formalismo. E sai coa... Co escopeta en alto. Non esperarías que aceptase isto cun sorriso. Tranquila, vai de farol, seguro que non está cargada. Xa. Que carallo podo facer por vos? Se yo diste, prométoche que asistes a próxima paparotada. Non, xa sabes que eu non son de moito comer, Delmiro. Vaite. Cantas veces empexa miñato por estas cousas. Puri, baixa un momentiño a escopeta. Fai o favor. Poñochas grandes ou pequenas? Pois dis que fixeron falta 2 dotacións antidisturbios para desaloxar a Puri e Elsa. Poucas me parece. Monch, é o teu home que pouco sentidiño. Presentarse ali sen reforzos. Primeira dama, que? Pequenas, que son para un guiso. Sen reforzos non foi, que levou a Maite. Iso máis que un reforzo é unha provocación. A saber como iría vestida esa. Pero mira, eu non podo evitar sentirme culpable. Ai, mira ti que comprensiva. Non sei, ao final vai ser todo conto. A ver, eu xa sei que Puri é unha castrona e que me envelenou, pero Elsa que? Non tivo culpa de nada, tamén quedou na rúa. Iso non é xusto. Monchiño, o mundo non é xusto, pero hai que tomalo con optimismo, porque senón que facemos? Levar os problemas para casa? Pero que carallo pasa nesta vila? Puxestes vos todos de acordo para non deixarme comer? Moito exercicio vas ter que facer para queimar iso. Ah, sí? Iso que é unha proposta, Monchiña? Non, grazas, estou servida. Vaya novidade. Que, Moncha, que pasa? A min as crises democráticas abrenme o apetito. Xa, pois acabarán por colapsarche as arterias. Ese bocadillo é enorme. Queres dicirme algo ou viñeche simplemente para amargarme? A ver, ti sabes que eu non podo deixar de sentirme responsable por Elsa. Sempre estou mirando por ela, coidándoa. E agora que ela e Puri quedaron na rúa... Pues, non! Que? Ainda non dicen nada? Que non, Moncha! Elsa e Puri non poden quedar na miña casa. Punto!
Mira como te la cabeza por culpa delas. Por pouco quedas calva, pareces ya ser Arafat. Que? É igual, tes razón. Vale, pois non insistas, Moncha, non insistas. E por que dis que teño razón? Pois porque sí, porque foi unha routada sentimental. Pero despois de facer isto non merecen nada. Telo corazón demasiado grande, Monchiña, sempre o tiveches. Menos mal que te teño a ti para poñer a cabeza. Que che preste o bocadillo. Pecho a porta. Grazas. Foi fácil de convencer. Veña, lixeiriñas, bulide. Darás as grazas a Delmiro da nosa parte. É moi amable por deixarnos quedar na vosa casa. É como convenciches. Porque o convenciches, non? Ben, non exactamente. Digamos que vai ter que tratar con feitos consumados. Moncha! Moncha, non! Dixen que non! Si que feitos consumados, non? Veña, bulide. Moncha! Dixen chocorra meter esas larchas na miña casa! Moncha! Hola, compañeiro, queres tomar algo? Pero canto tempo tardei en subir? Ben, o suficiente como para que se instalasen. Delmiro, moitas grazas por deixarnos quedar aquí. É un encanto. Aquí é encantador. Sí, de serpes. Moncha, podemos falar un momentiño. Pensei que quedara claro que non podían vir aquí. A ver, deixar, deixáchelo claro, pero eu non podía permitir que quedasen na rúa. Non ves que non teñen un día? O único que vexo é que non teño de sentar é que Elsa ten un corno na fronte. Estás moi agustiño aquí, É case como estar na casa. Oxalá. Esta tele é moito máis grande. Claro que a decoración é ben fea. Delmiro, botas. Moi ben. Querédelo facer polas boas ou polas malas? Tedes 3 minutos para sair daqui. A min sobranme 2 para botarte a ti primeiro. Ala, aparta do medio, Pelegrín. Entón terei que facer polas malas. Dime, Branquiña, como crees que vas a saber mellor? Asada ou guisada? Non, Delmiro, por favor. Eu creo que asada. Un toque de ervas e todo. Elsa, non nos coites. Só te quere poñer nerviosa. Pois está o conseguindo. Ti tranquila, Branquilla bonita. Elsiña, non ves que se saímos desta casa non volvemos a entrar nunca máis? Así, ben tostadiña, coa pel crocante. Estáseme facendo a boca auga. Delmiro, non lle fagas dano. Faremos o que ti queiras. Non diso nada, non o faremos. Elsa, vai de farol. Este non é quen de matar unha mosca, muller. Entón que? Empezamos? Non! Delmiro, rendémonos. Branquiña, bonita, ven comigo. Vai ben, Delmiro. Desta gañaches. Pero non penses que vas... Xa me diré de lo novo enderezo para mandarvos as vosas cousas. As que non tire o lixo, claro. Elsa, muller, xa cho dixen. Ía de farol, mira, é unha espátula. Ai, que sustiño levei. Menos mal que estás ben, Branquiña. Se che chega a pasar algo, non mo perdoaría na vida. Pois agora xa me dirás onde carallo nos imos meter. A ver quen é tan parvo como para deixarnos quedar na casa. Non te preocupes, Puri. Só necesitamos un bo samaritano. Necesitamos o samaritano perfecto. Non. Grazas, don Crisanto. Sabía que podía contar con vostede. Xa lle dixen que podía contar con él. Agora toca decidir como nos imos instalar, porque imos estar un pouco apertados. Hai 2 dormitorios e... non sei, aquí no sofá podemos facer outra cama. Don Crisanto dixo que non. Creo que vai volver dicir. A ver se poñemos... Perfecto. Perfecto. Bueno, sí, non, claro, sí. Perfecto! Que?
Dixen que non. Por que? Eu respondo por elas. Como se iso fose garantía de algo. Vai pensando onde pasa a noite. Na de Lidia? Pois eu na de miñato xa che digo que non. Antes durmo na rúa. Pero como pode ser así? Quere que lles neguemos axuda cando máis nos necesitan? Moito non te necesitaban cando che baleiraron a igrexa polas ofertas da perruquería. É por vinganza, pois a vinganza non é un sentimento moi católico, que digamos. Iso pregúntallelo aos cruzados. Que non entendo. Que ten en contra destas mulleres? Fixeronlle algo algunha vez? Don Perfecto, mellor non nos remexa. Levo toda a vida nesta vila. E créeme, se tivese que facer unha lista con todas as cousas que me fixeron estas dúas, non chegaba cunha patada para botalas á rúa. Pero non é por iso polo que non poden quedar aquí. Entón por que? Mira, rapaz, nesta reitoral temos xa algunha experiencia desagradable con mulleres que quedaron a dormir. Pero, entón quere que as botemos á rúa no medio da noite. É iso, non? Isto... Está ben, poden quedar. Pero con condicións. As que vostede queira, don Crisanto. No fondo, en bendito. Podedes quedar, pero nada de seguir facéndolle a competencia ás misas. Ten a miña palabra. E nada de andar en roupa interior pola casa adiante. E esta, que non se chega menos dun metro de nós. Ese corno que ten aí parece contagioso. Sí, prometido. Garántolle que non se vai dar conta de que estas señoras están aquí. Non si? Sí, claro. A min ese corno non che me gusta nada. Parece cousa do demo. Pero toca aguantarse. Ti xa sabes que non foi cousa miña. Foi o rapaz, que xa sabes como é. Dondo como un queixo fresco. Non me mires así. Eu ben sei que non che gusta que os curas compartamos a casa coas mulleres, pero que lle vou facer? Non podía deixalas na rúa. Iso sí, vou estar cos ollos ben abertos, para que non se descontrole nada. Liberdade sí, libertinaxe non. Pero que raio... Perdoa que te deixa media son. Pero teño que mirar de onde ven ese ruido. Puri, non tiña que cargar coas garrafas. Aquí temos auga corrente. Ya. Pero que esta auga é milagreira. A verdadeira clave do tratamento especial. E ademais non se preocupe, que cargou Elsa con elas. Perdón. Ole, así un pouco rara. E pica un pouco, pero... dá gustiño, Iso é polos minerais. Importo a auga directamente dun manancial que hai en... Ben, o manancial é secreto. Non me faga dicirlle onde está. E agora que xa acabou o tratamento? De feito, ven a mellor parte. Ai, máis forte. Pero que raio está pasando aquí? Non é o que parece. Don Crisanto, se quere cando remate con el, póñome con vostede, que eu isto fago gratis e por gusto. Ben, se cadra frase non foi moi afortunada. Sí? Sí, son eu, sí. Chama da consellería.
Sí. É tarde, sí. Sí, non, pero non importa, Non sei aciar, pero tampouco importa, Non, son o alcalde 24 horas. Como? Ah, sí, que chegaron os resultados da inspección. Genial. Ajá. Que din no laboratorio? Cona. Maite, son eu. Si, eu, o único eu que tes como alcalde, como xefe. A ver, chegaron os resultados da inspección da perruquería de Puri. Malas noticias. Sí, queda reinaugurada esta cociña, perruquería ou o que carallo sexa. Viva! Déixate de precampañas, Delmiro. O numeriño este non te vai librar da denuncia que che penso meter. Cacique, que es un cacique. Vou fazer que che caia o pelo. Dixo nada, Puri, eu non teño nada que ver con este antro. O meu pelo nin se toca. A verdade é que os de Sanidade non atoparon nada irregular. De que carallo ian a topar? De verdade pensabades que andaba a intoxicar as miñas clientas? Ben, Puri, pois como xa está todo solucionado, podes volver a traballar aquí. Por suposto, iso imos facer. Pero antes tívasme devolver cada céntimo que perdín por ter a perruquería pechada. Puri, se queres presentar unha queixa no Concello, estás no teu dereito. Pero tes que saber que son eu o que as avalía, Así que ti verás, vou beber que tens. Nada, home, ti tranquilo, como se estiveses na túa casa. Delmiro, anda, dame un grolo que teño a gorxa seca. Está moi fresquiña, verdade? Auga ou alercha? Puri, que tengas. O que ten é prezo. Así que veña, 2 euros cada un. Puri. Que? Vai cagar de campo, ala. Pero serás desgraciado. Se tiñas pensado facer algo así, polo menos podías avisar. Case me colle, Puri. Que che pasa, Delmiro? Non sei, Maite. Deume un punto. Iso que foi? Tomar polo cu, teño que ir ao baño. Puri! Puri, abre a porta! Ai, Delmiro. Tú tamén? Sí, ai. Puri, por favor, abre a porta. Purificación, abre, coña! Puri! Prometo indemnizarse, pero por favor, abre a porta! Meus pobres, parece que o están pasando mal. E non me mandaron cagar de campo hai un pouco. Pois que se apliquen o conto. Urgente, Puri! Elsa, se che molesta o ruido, podes meter a cabeza debaixo do secador. Pobres! Quieta aí! Culpa de Delmiro, case rematamos na rúa. Muller, na rúa. Podamos ir para a miña casa, que para iso está a baleira. Elsa, con todo o que pasamos, e dilo agora. Non me preguntaches. Quieta! Pensas que é unha boa idea? Mira como lle sentou a eses dous. A tomar polo cu, eu non aguanto máis. Vou facer aquí. Vai abrir a porta, corre! Aguanta, Delmiro! Dale. Me cago en tal. E isto que? A culpable de todas as desgrazas destes días. Non sei de que me falas. Miñato, e a misa que? Pero a mí non miredes que eu non teño nin idea de onde está. Iso sí, hoxe penso cobrarlle por horas. Don Perfecto puxose enfermo e Don Crisanto tiña un bautizo en Buña, así que tens que suspender a misa. Este é o mellor traballo do mundo.
Cobras misas, ainda que non nos faga. A ver, hai que cancelar a misa porque don Perfecto está indisposto. Así que veña, desaloxando que teño que pechar. Arriando, home, veña, a pecar por aí adiante. E que lle pasou ao señor cura, se se pode saber? Uy, tratamento especial, disco. Pica, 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 pica. Se non queres festa, para que me mandaches vir? Non sei configurar o móvil. Puri, non me quentes, sí. O que está claro é que non o fixo o alcalde. Tintes que estar menopáusica a partir de agora. Queresme agora, non me queres agora, queresme. Eu non estou menopáusica. Pero quen che mandou todas estas porcalladas? É para que te quere lamber enteira. Coñecemos unha tipa que lle está poñendo os cornos ao marido. Que facedes bonito, non é? Bonito pode que non, pero divertido. Moncho ten unha amante. Pois agora que sabemos quen é a adúltera, toca descubrir quen é o tal churriño. Ti non saberás que é. Non. Desde que pensas nel, ferve chaparrocha. E quen é o marrao do churriño este? Hola, Moncha. Hola. Que guapa está hoxe. Me cago na cora! ¡Orco, vicioso, lacazán! O noso amor é imposible. É tan imposible! Porcos viciosos adúlteros! A ver, estou casada, E nunca lle din pé a ninguén. Xa, pero non é precisamente o que quere que lle deas o tal churriño. É lo que quere. Se teño que elegir entre Deus e ti,